Hola, ¿qué tal? Son Rubén Coca y a continuación ides ver cómo se fixo o mínimo común múltiplo. Sorte. Marta. O principio a historia tiña uns tintes máis románticos que outra cousa, pero co paso do tempo a historia foi collendo un pouco de tintes non dramáticos, pero si sí, máis ben de suspense. Non fagas caso. É dicir, é todo unha mentira. Eu quería relacionar un pouco tamén o que é o mundo, unha definición matemática do amor. Ese foi o punto de partida da historia. Se o destino non quere que esa persoa e ti estades xuntos, pois esa chispa vai suceder. E iso é o que me gusta a mí de mínimo común múltiplo. Porque eu creo que é un corto que fala diso, no? Da esperanza, do destino, da ilusión. Vos lembrades cando de cativos nos atopamos con algún amor ou algunha nena que nos gusta e despois dali un ano son melloras a topas e dirías co que me gustaba esta nena e volver a toparme con ela. Cortamos. Hemos cortado. Bueno, eu tiña moi claro que o peso recaía na protagonista da historia, porque neste caso é Marta Larralde, que fai o papel de Andrea. Empeñeime en que fose unha actriz que non tivese moitas dificultades a hora de facer o papel, sobre todo porque ten moitos rexistros diferentes dentro da historia e necesitaba que pues, unha actriz que poidese levar todo o peso da historia. E, neste caso, sabía que Marta era unha aposta segura e así foi. Todo o elenco de actores, pois, a verdade é que fan un traballo sensacional. Tanto os rapaces como Álex Neira, que ten unha presencia increíble na curta. Ten unha capacidade actoral, a mí pareceme, para a súa idade, fora do común. Lourdes San Martín, unha rapaza que eu vi en un casting e que simplemente coa forma de mirar xa dime conta de que tiña moito que dar. E tamén os actores Rubén Ríos e Xoel Fernández. Eu, a miña función nesta cortometraxe, interpretar a un rapaz que é un pouco entre indeciso, un pouco, como diría eu, a parte de indeciso, tímido. Hai que indica choiva, ás veces. Mira, perdoa, que me dá un pouco a cabeza, sabes? Adopté este papel fundamentalmente porque tenía que facer unha estrela de cama con Marta Larralde e eso non se pode decir que non, nunca. Non sei, a verdade é que o que me pensou que conta o personaxe é que a posibilidade de que ás veces a sorte este aí non e realmente se poden encontrar dúas persoas que fai tanto tempo que non se ven e que ao final se volven a idolatrar. Penso que podo axudarte. Sí? Pois toda a túa. Moita sorte. Sorte.
No caso de Fusa Guillén, eu tiña moi claro que ese personaxe de profesora tiña que ser unha actriz de teatro, porque ten dos momentos moi marcados. É un personaxe que tende a ir a exageración, sobre todo no Pesadelo, que aí hai unha situación moi marcada, e tamén no caso da vivencia, porque ti o recordo que tes de pequeno soe ser, no caso dos maestros, pois tes unha imaxe de autoridade. É unha muller rígida, é unha muller moi recta, é profesora de matemáticas, e realmente vai dar a explicación do nome deste corto, que é o mínimo como múltiplo. E convertese realmente nun pesadelo que é o que ten a rapaza que a escoita, unha das súas alumnas, que no futuro parece ser que realmente quedou impresionada con esta muller e con súa maneira de explicar. Entón, é algo que non puedo esquecer nunca, non? Agora si, sí, imos a Ferrol, e de verdade, que non ia eu tan lonxe da realidade, porque, Suso, contanos, hoxe vai chover na Rúa Madalena de Ferrol, queira ou non queiran as nubes. Explícanos por que es. Na Rúa Madalena xa está chovendo en Ferrol nestes momentos, Maite. Moi bos días, o primeiro, porque por obra e gracia do cinema. A rodaxe da curtametraxe Mínimo como múltiplo do director Rubén Coca está inundando Ferrol de cine. Como vedes, aquí as miñas costas agora mesmo xa están colocada a iluminación para a seguinte escena que van a gravar. Nestes momentos están gravando a primeira escena da mañá, na rúa que comentabas antes, na Rúa Madalena, e nos coñeceremos ao longo desta mañá como é, polo miúdo, unha rodaxe dunha curtametraxe. E faremos, pois, por exemplo, como este café que teño aquí. Ahí, allá. Ahí, la tercera ya sobra. ¿Sí? Sí, sí, ya estoy llegando. Que son parvos. Se queres, seguimos xa. Non pasa nada. Estou ben. A verdade é que os tres rapaces que teñen máis participación na curta fixeron un traballo excelente. Eu sí que notei iso da lenda esa dos rapaces a hora de contar cun grupo grande de rapaces. Neste caso tiñamos 26 rapaces nun aula. E aí sí que daste conta que tens que estar moi atento a que non se dispersen moito, a que tenlos moi cuidadiños. Aí sí que notas moito que o que di a lenda, que é verdade. Venga, que entre por la puerta de atrás. Mínimo como múltiplo foi como facer un puzzle no que eu estou seguro de que eu son o único que sabía o remate final do puzzle. E fun collendo pezas de aquí, de lá e da colá, sabendo eu toda a información e xogando tamén con non dar toda a información a determinados actores, sobre todo. En definitiva, eu con esta curta o que pretendo é simplemente botar unha ollada ao pasado, no noso interior, nas nosas vivencias, e intentar non escapar do que un sentiu unha vez na infancia, e tamén, pois, tendo en conta que os anos pasan, pero, no fondo, seguimos sendo uns rapaces.